rosa caramelo. Houbo unha vez no país dos elefantes unha manda na que as femias tenían os ollos grandes e brillantes e a pel suave de cor rosa caramelo. Esta bonita cor debíase ao feito de que as elefantiñas, desde o seu primeiro día de vida, só comían anémonas e peonias. Non é que as anémonas e as peonias fosen moi sabrosas, mais conseguían que a pel fisca, lisa e de cor rosa, os ollos bonitos e brillantes. As anémonas e as peonias crecían nun xardín valado, pechadas alí dentro. As elefantiñas brincaban unha coas outras, comían flores. Neniños, decíanlle os papás, se non comedes todas as anémonas, se non rematades as peonías, nunca chegaréis a ser tan bonitas e rosas como as vosas mamás, e nunca teredes os ollos brillantes e ninguén vai querer casar convosco cando sexades grandes. E para favorecer que aparecese a cor rosa, calzaban as elefantiñas con zapatos de cor rosa, vestíanas con colares de cor rosa e puñanlles na cola uns lindos lazos tamén de cor rosa. As elefantiñas, desde o seu recinto de anémonas e peonias, vían ao lonxe aos seus irmáns e curmáns de cor gris elefante, a brincar na sabana perfumada, a comer a herba verde, a batuxar na auga e na lama, e a dormir a sesta debaixo das árbores. De entre todas as elefantas, Margarida non conseguía ficar de cor rosa a pesar das anémonas e das peonias, e isto entristecía moitísimo a súa mamá e aborrecía enormemente a seu papá. Entón, Margarida preguntábanlle: por que continúas con esta cor cincenta que lle fica tan mal a unha elefantiña? Falo adrede e por rebelarte? Cuidado, miña filla, de seguir así. Cando sexas grande, nunca vas a ser unha elefantiña bonita. Margarida, cada vez máis agrisada, calaba, e para contentar os pais daban comer outra anémona e outra peonía. Ata que un día os papás de Margarida perderon toda a esperanza de que a súa filla chegase a ser bonita e de cor rosa, con ollos relucentes como unha elefanta debería ser, e decidiron deixala en paz. Margarida, feliz, saiu do recinto, libreouse dos zapatos, dos colares, da lazada, da cola e comezou a correr para un lado e para o outro. No medio da herba alta, debaixo dos árbores, cheas de feutos suculentos e a enzoufarse nas fermosas pozas de lama. Desde o valado, as outras elefantiñas miraban para ela. No primer día, asustadas. No segundo día, preocupadas. No terceiro día, perplexas. E no cuarto día, con envexa. No quinto día, as máis valentes comezaron a saír do recinto, unha detrás da outra. Ao redor do xardín de anémonas e peonias, os zapatos, os colares, os lazos amontoáronse abandonados. Ningunha das elefantiñas, despois de ter probado a herba verde, os baños de auga fresca, os froitos saborosos, as brincadeiras alegres e as cestas á sombra das belas árbores frondosas, nunca máis quixo ver un zapato, nin comer unha peonía, nin moito menos entrar nun recinto. E desde entón é moi difícil distinguir os elefantes das elefantas.